O Pleno de Ribeira apoia a solicitude de declaración BIC da Festa do Percebe de Aguiño, unha cita gastronómica coa que se pon en valor o principal produto da confraría de Carreira e Aguiño. A Corporación de Ribeira acordou por unanimidade de reclamar o ben de interese cultural á Festa do Percebe de Aguiño. Todos os grupos estiveron de acordo en levar adiante esta petición, dándose o apoio á confraría de Carreira e Aguiño. Unha proposta demandada dende hai 4 anos polo Concello de Ribeira e que conta co apoio da Confraría, que dende o ano 1997 iniciara esta festa de saltación dun dos produtos máis destacados da zona, o percebe. A pesar de o interese amosado por todo este pleno, pois non foi posible por unha serie de carencias que creo que no expediente actual van susanadas como son precisamente o número de camas ou plazas horteleiras, posto que pertenecendo como é o caso ao municipio de interés turístico, xa de por sí debía estar garantizado este servicio. Polo demais, cumple con todas as eh, exixencias para poder eh, ter esta declaración. Si algo... que, bueno, que nos parece unha boa iniciativa que agradecemos esta de, de retomar este tema para, para que se declare ben interés cultural. E nada, eh, agardamos que isto sirva para eh, ainda maior difusión desta, desta festa e como potenciación do como é dun ben cultural, un ben cult gastronómico, un ben económico para o noso concello, para a parroquia da Guiño para o noso concello, non? E, e que sirva tamén e que todos colaboremos tamén ca nosa participación directa eh, no fortalecemento desta festa e o seu crecimento cada ano. Eh, o xalá desta vez vaya a vencida e saia adiante e aproveito desde aquí para darlle o noso apoio e tamén para dicirlle a cofradía de Carreira Guiño que estamos a súa disposición po que precise, no que podamos axudar sabe que pode contar co Bloque Nacionalista Galego O Municipal Socialista estamos a favor da proposta da Alcaldía de solicitar á Consellería competente en materia de turismo a declaración de festa do Percebe como festa de Galicia de interés turístico Gracias Alegro muchísimo desta proposta pero tamén recordar que a cofradía ya la ven... Yo lo venía solicitando esto desde hace años. Agardamos que esta seja a derradeira vez que temos que traer esto ao Pleno, eu creo que é de justiza que o mellor percebe do mundo pois teña declarada a súa festa como festa de Galicia de interese turístico. O Pleno de Ribeira aprobou tamén por unanimidade medidas de apoio ao sector da venta ambulante que reduciu considerablemente os seus ingresos durante a pandemia. Así, aprobou a rebaixa de tasas neste sector. Nesta sesión tamén se aprobou un regulamento do uso de drons para emerxencias que sen ordenanza tiña limitada a súa acción. Catro membros de protección civil e catro policías locais están xa habilitados para o seu manexo logo de sacar o título pertinente. Neste caso, aprobouse coa abstención de Suma Ribeira. Por unanimidade, aprobouse tamén a desafección dunha França de 4 metros para a nova Comisaría da Policía Nacional, facilitando unha rampa de acceso.